mariñeiros. Agora imos a facer unha viaxe en submarino pola sea de San Simón. A primeira parada vai a ser nunha nasa, onde nos vai a enseñar todos os tipos de peixes que hai na ría. Aquí podedes observar os distintos tipos de peixes e mariscos que hai na enseada de San Simón. Como a sardiña, serráns e vieiras. A seguinte parada vai a ser nun barco, onde nos vai a enseñar todos os tipos de embarcacións que hai. Aquí tamén podedes observar os distintos tipos de embarcacións que hai por dentro e por fora. Como radar, serve para darle información a un ponte de mando, que é onde está o capitán. O remolcador, que serve para levar barcos grandes ao porto. Por exemplo, este está no porto de Vigo. E o salvavidas, serve para cando alguén se cae a auga e salvarlo. A próxima parada vai a ser nunha estatua, onde nos vai a contar un pouco de historia. Aquí podedes observar estatuas relacionadas co mar e fotos de mariñeiros antigos. Agora imos a subir a coller un pouco de aire. Como todos temos fame, vamos a ver como se preparan os peixes. Aquí podedes observar os distintos tipos de comidas que se poden facer con pescados e mariscos.